respuesta y para aclaración de réplicas, tenga palabra, señor Vázquez. Ben, pues para resolver malas interpretacións da sentencia do, do Tribunal de Ourense, do número 2, vou a dar lectura literal o que dice o fallo. E di o seguinte, vou a ler tal cual figura en castelán: estimar el recurso contencioso administrativo interpuesto contra los acuerdos del Concello de Monterrey de 9 de mayo de 2014, por los cuales se acuerda conceder la licencia de obra de, del modificado rehabilitación y adecuación de la Fortaleza de Monterrey, y contra la licencia de obra rehabilitación de la Fortaleza de Monterrey como parador nacional, anulando los mismos por ser contrarios a derecho. Eu creo que moitas veces, cando nos esforzamos por retorcer e facer falsas interpretacións das sentencias, o facemos cunha intención clara, clara de manipular a opinión pública e de convencer de algo que por outra banda supera o que son as consideracións de calquera tribunal. E é unha pregunta que eu creo que fun suficientemente claro o facela, señora Castro, e é se o goberno galego considera unha prioridade investir 3,4 millóns de euros en converter en parador de turismo unha obra de un gran valor patrimonial para Galicia nun contexto de crise como no que estamos, onde se lle restan recursos a sanidade, onde se lle restan recursos a educación pública, onde os nosos maiores non teñen recursos para atención á dependencia, e, sin embargo, o goberno galego é capaz de facer un dispendio tan importante como este para construir un parador de turismo a 500 metros de outro parador de turismo en teoría deficitario. É unha prioridade isto para o goberno galego, é unha das súas máximas prioridades cando se lle quitan recursos tan importantes como os que citei. O goberno galego tiña a comarca de Verín unha carencia de prazas hoteleiras, había unha demanda que excedía o número de prazas hoteleiras disponibles para esta comarca, e, por tanto, insisto, era e é unha prioridade para o goberno galego investir diñeiro, non só, ademais, no caso do parador de Verín, en talasos, spas, onde se dan, se entregan subvencións millonarias a empresas privadas e non revirten nin riqueza social, nin, dende logo, revirte unha volta dos recursos investidos para os galegos e para as galegas. Non é só unha cuestión do que dicen os tribunais, sino do que dicen organismos tan importantes como os que lle citei: Consello da Cultura Galega, a Real Academia das Belas Artes de Galicia. Vostede fixo aquí unha cita en realidade sobre un organismo, pero eivou e olvidou, esqueceu facer un análise seria de informes máis que rigurosos con respecto á carencia de xustificación. Por outro lado, e para rematar neste sentido, vostede cree que se lle pode chamar que permanecen os usos culturais, os usos públicos deste edificio, o feito de que alguén poda concertar unha visita guiada e que non sexa de acceso libre para toda a cidadanía, e que ademais, se teñan serias trabas para poder acceder a estas visitas guiadas? Vostede considera que se permanece fiel ao sentido obxeto da cesión con respecto á cesión que fixo o Ministerio no seu día, cando era moi claro que as finalidades terían que ser de divulgación pública, de posta en valor da comarca, e non, por suposto, na súa conversión nun establecemento hoteleiro? En definitiva, eu creo que o que hai que facer é recoñecer e deixar impoñer o sentido común nesta materia como en moitas outras, e polo menos dar resposta ás cuestións de rentabilidade social que plantexamos nesta comisión con respecto a estes investimentos millonarios. Nos, dende logo, non é só o que respaldemos o que dice evidentemente a plataforma en defensa do Castelo de Monterrey, que señor Vázquez, ten que rematar, de xeito diario as súas queixas, sino que ademais é un clamor na veciñanza de Verín, que é unha oposición clara, é decir, non se atenta solo contra o patrimonio galego, sino que se inviste en cantidade de diñeiro público nun elemento que non é querido pola comarca, Remate, por favor, señor Vázquez, que xa pasou o tempo. Máis nada, e moitas grazas. Moitas grazas. Para pecharse a esta pregunta, dona Nava Castro, ten a palabra.